Ata hai algo máis un ano, o Centro Social de Cabo de Cruz contaba con persoal técnico e viña acollendo diversas actividades, principalmente promovidas polo tecido asociativo da parroquia. O ano pasado, por outubro do 23, retiraron a persona que viña 10 ou 11 anos atendendo aquí aos usuarios e a mandaron para Boiro. Naquel momento quedou isto pechado, non na letirada da palabra, senón que quedou pechado aos efectos de sacar a persona e non había quen atendera aos usuarios en moitos casos. Dende entón, din, o centro permanece pechado e as instalacións non fan máis que deteriorarse ante a falla de mantemento. Vese agora como está o edificio, bueno, todo necesitario de pintura e de un repaso, eso tal, pero por dentro non están acabados os espazos. A modo de exemplo, o espazo que quedou feito para instalar a biblioteca sigue como hai 10 ou 12 anos, cemento e ladrillo, nada máis. Os espazos que se programaron para que as entidades tuveran unha sede, tuveran un local, siguen a ladrillo, nada. O salón de actos, non hai butacas como en un salón de actos, asientos de salón de actos, hai sillas de plástico e sillas de tal, a parte das goteiras, que tamén hai, pero temos que ter en conta que nestes 15 ou máis anos non se inverteu un euro neste edificio. Por esta razón, a Asociación Cultural A Gamela presentou unha moción ao Pleno de Boiro, demandando a reapertura do centro despois de que se acometan as pertinentes melloras nas instalacións. Ademais dos arranxos, tanto no interior como no exterior do inmoble, dende a entidade demandan a dotación de persoal para poder desenvolver actividades de carácter sociocultural. Entón, nesa moción, nos marcamos nestes puntos. O primeiro é que veña para aquí de forma inmediata unha persoa técnica en cultura para que dinamice isto. O segundo é que se rehabilite todo o edificio e que se termine por dentro, todas as instalacións. E o terceiro é que se dote de mobiliario adecuado a cada unha das instalacións. Dende o Concello indicaron que o inmoble está ao servizo dos veciños que soliciten o seu uso, pero non conta cun técnico a tempo completo nas instalacións.